Para nós é evidente, é necesaria unha nova organización territorial do país que partindo dos concellos potencie as comarcas e as áreas metropolitanas. E a cambio deso e en correspondencia temos que ir a unha paulatina desaparición das diputacións, claro que sí. Ou é que llevamos a propor a xente máis burocracia? Concellos, comarcas, áreas metropolitanas, diputación, xunta e a xente dirá basta, hasta aí non podíamos chegar. E ademais é a oportunidade de rematar cunha división territorial do país que non ten absolutamente nada, nada que ver ca nosa realidade histórica e, sobre todo, cas nosas necesidades do presente e do futuro. Pois ante un modelo como este, tanta o Partido Socialista como o Partido Popular, fale vostede do que queira, é a resposta. Comarcas, o que queira. Áreas metropolitanas, as que fagan falta. Concellos, por suposto. Pero non me toque as diputacións, non me toque o machiño. Sigamos co método antigo de un organismo que só sirve para dar subvencións e para promover o caciquismo. Ese é o modelo deles. O noso é o modelo dunha nación organizada territorialmente de acordo ca súa realidade. Facemos unha aposta estratégica pola Universidade de Santiago de Compostela porque sabemos que é fundamental para o futuro da cidade, para poñer non só a pleno rendimento a súa capacidade docente, sino sobre todo para poñer a súa capacidade investigadora ao servizo do desenvolvemento económico de Compostela e de Galiza, ao servizo do proceso de innovación das nosas empresas para que sexan cada vez máis competitivas. Unha aposta estratégica igualmente por a cultura. Nunha cidade como a nosa, que ten un perfil cultural indiscutible, que é capital cultural de Galiza, pero tamén capital cultural europea, a cultura non é somente ocio, non é esparcimento, non é coñecimento, é todo iso. E, ademais, é unha industria que é capaz de xerar desenvolvemento económico e de crear posto de traballo. E sabemos que ten aínda unha enorme potencialidade por diante que desde o BNG queremos desenvolver. Agora subirán os candidatos e candidatas ás alcaldías da comarca de Compostela. Estos que tengo.